Eu tamén tiven a miña primeira oportunidade. Nós tamén tivemos a nosa oportunidade. Nós tamén tivemos unha oportunidade. Nós tamén tivemos a nosa oportunidade. Eu tamén tiven unha primeira oportunidade. Nós tamén tivemos a nosa oportunidade. Nós tamén tivemos a nosa primeira oportunidade. Grazas. Tamén tiven a miña primeira oportunidade. Nós tamén tivemos a nosa oportunidade. Nós tamén tivemos a nosa oportunidade. Eu tamén tiven a miña oportunidade. Bueno, nenos, nenas, recordades que onte íbamos a falar do que era a oportunidade? Sí. Pedimos que fixesedes unha redacción na casa. Recordas que has de facelas? Sí. Quen quer comezar a lelas? Queres comezar ti, Álvaro? Sí. Pois veña. A oportunidade. O diccionario define oportunidade como ocasión favorable, calidade do oportuno, momento ou circunstancia oportuna, ocasión, pero para min vai máis alá. Para min é unha sensación, un sentimento de que algo pode cambiar para ben ou polo menos para mellor. Aquí no cole respiras en todo momento esa sensación, xa que temos unhas becas que dá a Asociación Solidaria para o Emprego e a Formación. E así 4 persoas teñen a oportunidade de ter o seu primeiro traballo. E nós, grazas a esta oportunidade, podemos aprender cousas novas e diferentes. Neste momento son 4 becas. Son 4 proxectos que levan adiante 4 persoas. Patricia, do taller de linguas, Sergio, de informática, Patricia, de laboratorio e Roi, de orto. No taller de linguas con Patricia facemos debate. Pequenas representacións, miniconcursos de vocabulario e ortografía. Aprendemos a expoñer traballos. A como perder o medo a falar en público. Tamén facemos telexornais, redaccións, preparamos composicións propias. Usamos o galego e o castelán e ás veces ata creamos cómics. En informática con Sergio usamos e aprendemos Word, PowerPoint, Stupeflix e a montar vídeos musicais con fotos. Tamén vemos como son os ordenadores por dentro, facemos mecanografía, colaboramos en proxectos con outras materias e usamos distintos sistemas operativos. Tamén aprendemos a usar internet, búsquedas, riscos e cookies. Tamén a abrir contas de correo electrónico e a xestionalas. No laboratorio con Patricia facemos experimentos e prácticas relacionados con diferentes temas que imos vendo. Creo que é unha clase moi divertida e as prácticas axudanos a entender mellor certos puntos dos temas. Ademais, aporta unha visión distinta ao profesor. O que enriquece os nosos coñecementos da materia. En Horto, con Roi, ás veces imos ao laboratorio a facer experimentos e a falar das plantas. Cando non chove, saímos fora ao horto do cole e ali preparamos o terreo, quitamos as malas ervas, facemos un estanque, arranxamos a terra para que non teña buratos e plantamos distintos tipos de plantas. Estas becas, este sentimento de oportunidade, se manteñen grazas a esta Asociación Solidaria para o Emprego e a Formación, que é unha asociación sen ánimo de lucro, e os seus fins principais son ofertar oportunidades de emprego para a xuventude, realizar actividades adicionais que permiten apoiar a formación dos nenos e das nenas, e tamén dos máis maiores, e promover o valor da solidariedade e a cultura colaborativa. Pero claro,
Para todo isto é necesario crear un fondo solidario para o emprego e a formación, e aí é onde entramos todos e todas, colaborando e participando nesta asociación, ou ben facéndote socio ou aportando doazóns en calquera momento. Participa, é moi doado, só tes que entrar na páxina do cole e veralo. Colabora con nós, pode que algún día che toque a ti. Tamén nos necesitaremos Unha Tamén nos necesitaremos unha oportunidade. Nós tamén necesitaremos unha oportunidade.